Moi boa, Sergio, que tal, como estamos? Antes de nada, felicidades pola renovación e felicidades por esta campaña histórica que fixo Estradense a 24-25 no ano do seu centenario. Quero que me fales un pouco, que che motivou a ti por seguir un ano máis no club? Bos días, moitas grazas o primeiro. Pois a verdade é que é fácil. Despois deste ano que ninguén pensaba que creo que tive moitísima sorte de poder no meu primer ano de senior vivir esta experiencia con o meu pobo, a miña xente. Entón creo que foi super fácil porque aquí estou super contento. Tengo moitas ganas de seguir adestrando con eles, xogando e representar a Austradense no que poido. Teu primeiro ano de senior, primeiro ano de senior sempre de adaptación, tendo un rol de ir pouco a pouco acumulando minutos por vindeiros anos. Como te sintes ti a nivel personal no rol que cumpliches? Fálame un pouco de se chegaron a cumprir as tuas expectativas, tanto a nivel grupal como a nivel individual. Pois a verdade é que acabei moi contento porque viña de un ano o de dunhas semanas bastante duras onde xa non disfrutaba tanto e creo que desde o primeiro día tanto todo o club, os meus compañeiros, pois é unha familia que se notase moitísimo, ves a entrenar con gañas, a verdade é que estou super contento porque ao final o primeiro ano hai que adaptarse á categoría, é outro tipo de fútbol que non estás acostumbrado e penso que obviamente podes facer moito mellor e eso é o que busco, seguir traballando e mellorando, pero acabei bastante contento e con ganas de máis. Xa para finalizar, quero que me fales un pouco as tuas expectativas nesta vindeira tempada. Coméntanos un pouco. Pois principalmente é iso, seguir mellorando como xogador, que este ano a intentar xogar algo máis, mellorar, creo que é o principal, pero por encima de todo seguir disfrutando, que todo isto siga igual, a xente, os compañeiros, a verdade é que eso é o que espero, seguir feliz aquí e xogar. É unha pregunta moi repetitiva que lle estou preguntando a todos os teus compañeiros, que tamén quero preguntarche a ti, pero eu creo que o rol da afición este ano foi moi importante tamén para obter este resultado. Sen eles isto hubiera sido moi complicado, porque hubo tramos de encontros nos que, grazas ao apoio deles, puderonse cumprir os objetivos. Como viviches ti como xogador un ambiente tan impresionante onde nos últimos encontros incluso se chegaron case as 2000 persoas? Creo que é algo que eu sempre dixen que nin nesta categoría nin noutras consíguese unha afición con tanto cariño que estén sempre arrupando, creo que tanto eu como os meus compañeiros non esperábamos isto, foi algo que fixo que todos saíamos ao campo con moitísima ilusión, porque ao final hai que devolver como podamos ese apoio e que a verdade é que é un orgullo a máis ver a xente do pobo e sendo daqui máis, creo que foi algo que nunca se me olvidará porque é moi complicado ver un campo tan cheo como este. Moitas gracias. Moitas grazas.